Unha trintena de mariscadores retomaban esta semana a campaña da ameixa en Ribeira. Facíano nas mesmas zonas onde estiveron traballando ata o mes de abril, cando decidiron pechar por mor da escaseza de marisco e a súa escasa rendibilidade. Se ven, a ameixa segue a escasear con moitas dificultades para apañar os topes de 15 kilos si se constatou a presenza de marisco de maior tamaño. Ando na zona que estuvo anteriormente, que é a zona de Miñoteiros, Illa de Coroso e Lajareu. E despois na zona de Castiñeiras, no límite sur da autorización, temos ali un pequeno triángulo aberto tamén e tamén traballan en esa zona. Foi ao mesmo sitio onde se estuvo traballando, e entonces o marisco que quedou é o mesmo, que se nota é que o tamaño, pois que en este mes aproveitase un pouco máis de marisco polo tamaño un pouco máis grande. Do resto, síguese tomando igual, máis ou menos o tope son 15 kilos e tómanse 10 kilos, son unha media. Hai xente que toma o tope, xente que non, pero máis ou menos unha media de 10-11 kilos por mariscador. Outra das notas positivas é a suba da cotización, con prezos bastante elevados para esta época do ano. Onte na subasta o precio máximo foi 7,95 e o precio mínimo foi de 7,10, pero bueno, 7,10 foron as ameixas as que son máis oscuras, que ven así máis de fango, e o resto foi casi toda entre 7,90 e 7,80. Para esta época do ano, pois son bastante bons. Estamos falando que o ano pasado en esta época estamos vendendo sobre 6,80, 6,70. O sea que esperábamos que o precio subise como sempre a partir do 15 e agora xa están tendo uns precios bastante bons. Iso quer dicir que tampouco non hai moito marisco. Os profesionais seguirán a faenar nesta zona ata finais de xuño, cando se abrirán as concesións de Eiroa e Castiñeiras. Aquí traballarase agora este mes de junio e despois, no mes de xullo, vaise a abrir a seguinte zona. Esta zona quedaría pechada casi totalmente e abriríase unha zona na parte de Eiroa e Castiñeiras. Aí é cando a ameixa xa está bastante máis chea en esa zona, é unha calidad superior porque é a ameixa bastante máis grande, e entonces se espera que os precios acaden valores máis altos. Agárdase tamén que para o forte da campaña de verán se duplique o número de profesionais dedicados á ameixa.